Muy ben, pois o tema que propoñedes para falar del, como é o tema das trampas nos montes, que últimamente, desgraciadamente, están de moda, pois parece-me un tema interesante que está ben que se trate, sobre todo nun concello como o noso, que estamos rodeados de monte, onde a superficie forestal e a superficie de monte é a maioría, a inmensa maioría da superficie do término municipal de Gondomar. Eu, en primeiro lugar, e respecto do asunto que nos trae aquí, que son as trampas do monte, hai que decir algo moi clariño, deixalo moi claro, non? Que, dende logo, quien así actúa colocando ese tipo de trampas, ese tipo de costillos nos montes para ver si alguén cae, dende logo, que eso é absolutamente rexeitable, denunciable, e quien así actúa nin defende o monte, nin defende a naturaleza, nin defende o ben común, non defende absolutamente nada. É un acto rexeitable e que ademais debe ser perseguido coa lei na man, non? Dito isto, o mellor, o que tamén temos que comenzar a explicar dende os cargos públicos, pero tamén dende a sociedade organizada, sobre todo dende as comunidades de montes e dende as comunidades de montes, colectivos ecologistas, etc., o que tamén debemos empezar a explicar é que o monte, sobre todo o monte en Galicia, que é un monte que ten unhas características moi específicas, eu creo que todo o mundo sabe, se non hai que explicarlo correctamente, o monte en Galicia, a figura do monte comunal, do monte en mancomún, o monte veciñal en mancomún, é unha figura única que existe solamente en Galicia, única en Europa, e que é un tipo de propiedade colectiva, pero comunal. E é unha característica que temos en Galicia. Polo tanto, iso tamén hai que telo en conta, e hai que ter en conta que a xestión desos montes pois tamén ten as súas normas, e a xente que traballa aí, que mira por él, que o coida, que o pon en valor. A continuación, isto pode levarnos a outra situación. Por exemplo, eu podo entender que para alguén que ven dunha vila ou dunha cidade, pois o monte, ti ves o monte e automáticamente pensas que iso que hai aí non é de ninguén, que aí podes facer o que che dé a gana, que pena co monte cando arde, pero, bueno, o monte arde, pero que pena que nos quedamos sen árbores e sin verde, pero, en fin, alguén o apagará, eso non é de ninguén, etc., etc. Igual que nos pode pasar a outros, eu, hai anos que tamén quedei sorprendido, porque non o sabía, hai moitos anos, pois cando ibas ao mar, ti mirabas ao mar como un sitio para olecer, para bañarte, incluso para coller cadeluchas na beira da praia, non? E logo te enteras que o mar, pois tamén, sobre todo o mar na parte máis costeira, pois é un territorio cultivado, por decirlo unha maneira, que hai xente que o cultiva, que o traballa, que o coida para que produza, non? E que dai vive xente. Ben, eso temos que ter claro, non? Que eu non podo chegar a un monte con unha moto e andar por onde me dé a gana, eu non podo ir ao monte e cortar un piñeiro, cortar árboles como me dé a gana, eu non podo nin siquiera ir ao monte con bicicletas, con cabalos, xa non digamos cos quars e con este tipo de vehículos que fan moitísimo daño nos montes, e ir por onde me dá a gana. Eso non pode ser. E menos aquí en Galicia, onde os montes, como dixen antes, pois están traballados, cuidados, e hai unhos responsables incluso do monte, que son as xuntas xestoras das comunidades de montes veciñais en mancomún. Polo tanto, visto isto, se cadra habería que facer traballos de maior sensibilización para a poboación en xeral, sobre todo para a poboación máis urbana, no sentido de explicarlle e explicarlle ben para que o entendan dos valores tan importantes que o monte ten. Valores ecolóxicos, evidentemente, dos que nos beneficiamos todos, valores de lecer, dos que tamén nos podemos beneficiar todos correctamente ordenado, valores incluso de producción de beneficio, como pode ser a madeira, como poden ser outros moitos recursos que o monte produce, non? Por suposto, no monte hai valores históricos, valores etnográficos, valores culturais que hai que respetar, e que un non pode pasar cunha bicicleta, cun monte ou cun cuar por enriba dun petroglifo, por enriba de calquer xacemento arqueolóxico, que hai moitos, e nas nosas zonas
No Valmiñor en concreto, pois hai moitísimos, por sorte, están aí, non? Por lo tanto, eu creo que é bo que dende esas administracións de acordo cos propietarios dos montes, pois se poñan a ese traballo de ordenación do monte, de posta en valor do monte e de explicarlle ao resto da ciudadanía que é o monte, que hai no monte e por que hai que respetar o monte. E o mellor, cando entendamos todos perfectamente todo iso, empezaremos a terlle máis respeto ao monte, a mirar máis por él e a non e a evitar pois este tipo de situacións tan dramáticas como últimamente pois aparecen nos montes con trampas, con arames, con pedras que se coloquen para que non pasen, etcétera, etcétera. Ben, eu creo que incluso todo iso ben ordenado pode dar pois para sendas para sendeiros para camiñar, para sendeiros para andar en bicicleta, para rutas para andar a cabalo, para outras máis menos agresivas de observación da fauna, da flora, etc. É dicir, todo iso ben ordenado e, por suposto, pois para o que sería unha posta en valor do monte, pois todos os valores forestais e a riqueza forestal que o monte ten e da cual podería e pode, xa vive, pero poderían aínda vivir diso pois moita máis xente, non? Por lo tanto, eu creo que os nosos montes teñen unha función social e de lecer, evidentemente, estamos falando, é certo, de montes que están montes periurbanos ou montes casi urbanos porque están dentro da cidade rodeando coas vivendas, coas casas, coas aldeas, polo tanto estamos falando de zonas de montes cunha presión grande de xente, cunhas zonas moi humanizadas tamén e polo tanto pues, requiren máis están máis necesitados de protección e de explicación. Eu insisto no que dixen, hai que dar a coñecer o monte. Para respetar o monte só se pode respetar e poñer en valor aquilo que se coñece e aí debemos de colaborar todos na medida en que nos toque, non? As administracións coas súas medidas, os colectivos veciñais coas súas, os propietarios dos montes, obviamente, coas súas, con eles hai que contar sempre, porque se non contas con eles non hai nada que facer, son os que mellor coñecen o monte, ademais. E eu creo que con todo eso poderemos evitar a desfeita no monte e, sobre todo, podemos poñer en valor o monte e poder aproveitar correctamente e racionalmente, respetando, obviamente, non? O monte é un valor que temos e algo que non podemos, ese tipo de cuestións son algo que non podemos deixar para máis adiante. Hai que facelo xa e aí debemos de arrimar o ombro todo o mundo.